onde calman os ventos, un día a noite fai o seu leito, un leito precido e lento como o día, perdendo tempo, tempo que pasa e non para, sen pedir o consentimento, tempo que toma partido polos amores cada vez máis fríos. Mentres tanto ti e máis eu mudamos fronteiras por pontes, trazamos un novo mapa, abrindo cancelas con flores. Mentres tanto ti e máis eu buscamos olladas de alento, roubamos palabras ao vento, tecemos con elas o amor. Despertaban as encrobas mentres as lobas soñaban cun roteiro de esperanza para toda a súa manga, unha parola coa xente nas paradas de cada bairro, nun andel ou nunha beira, na sombra de cada carballo. Bernardo, aquí estamos desde a radio. Temos unha mensaxe para ti. A nai levou na escola. Primeiras letras, primeiros croques. Primeiras falas noutra fala. Primeiro de todo. El quería saber. Todo lle era novo, alleo, misterioso. Pensou que agora podería irlle dando resposta ás tantas preguntas que auguraban. A nai dixéralle: para empezar, senta e escoita. Déixate guiar, obedece sempre. Bastero que eu non tiven por ser muller. Ti naciche home, e terás ocasión de saber moitas cousas que eu non sei, ou que fun sabendo a miña maneira, preguntando aquí e acolá. Aproveitao. Atendeu o consello ata onde puido. Neira Vilas escribía a sorte de poder aprender. Eu tiven a grandísima sorte non só de aprender, senón de que foses o faro dese camiño. Dende que non pasaba nin do metro, aprendía de ti, e aprendía en campos de fútbol. Mentres xogábamos, eu nin sequera sabía que estaba aprendendo. Aos anos guiaches as aulas, onde amei aínda máis se cabía o feito de ler e de aprender lendo. E co tempo descubrín unha das grandes pasións da miña vida, a radio. Tamén foi gracias a ti. Agradecerei cada día o poder compartir conversas contigo e que me ensinaches que non había límites no que eu podía facer, que me motivases día a día a seguir aprendendo e a seguir facendo. Fortuna nosa de ter compartido eso. Só espero que esa semente de curiosidade, que esa semente de ensinar non se perda, aínda que seña fora das aulas, porque non seguiremos co legado, pero sen ti nada desto tería sentido. Moitísimas gracias, profesor, por todo o que compartimos. Moitísimas grazas por tantos anos de aprendizaxe. E moitísimas grazas por seguir facendo día a día que todo pague a pena. Ola, estou facendo este vídeo para falar sobre o meu amigo Bernardo, o professor de IES Perdouro. E para dizer o que Bernardo foi para mim. Bernardo para mim foi uma pessoa genial, porque ajudou-me desde o dia que cheguei a Galícia e a estar hoje, e sigue ajudando-me. Ajudou-me para estudar, para ter êxito nos meus estudos, ajudou-me no mundo da música, ensinou-me muitas coisas, aprendi um montão com o professor Bernardo. E para mim, Bernardo é uma pessoa muito grande, que lhe vaya bem e que desfrute o seu retiro. Venha. Hola Bernardo, ¿qué tal? Mira, estaba pensando que dicirche porque, bueno, pareceme unha ocasión moi esta logo moi importante, unha responsabilidade moi grande saber que dicir, porque, home, ao final, bueno, este é en certo modo, non, un recoñecemento á traxectoria dunha persoa que foi tan importante na túa formación como fuxe tú para min, e xa che digo, dándolle voltas. Claro, eu dime conta de que ao final todo isto no que
se foi construindo a miña vida, o que ora é, por sorte, o meu oficio e a miña dedicación, eu penso que en grande parte, de non ser por ti, non teria sido así, non teria sido posible, eu penso. Se non me animases tanto a escribir dende rapaz, cando eu estaba precisamente centrado neso, e cando nos conseguiche o primeiro concerto do Gol Panino Miranda, pois en todo iso, carai, non sei como teria sido a miña vida, é moito dicir, iso é verdade. Eu a verdade que sempre admirei moito de ti bueno, tanto a túa paixón obviamente polo que nos ensinabas, que xa é complicado atopar iso no mundo, pero a marxe diso tamén o, bueno, o moito que te desvivías por que a xente cumplise os seus soños e porque puidese, pois, bueno, pois sí, realizarse logo. Eso sí que é algo que eu creo que casi naide no mundo ten, e por eso, creo, vamos, vouche estar agradecido toda a miña vida, e sempre va a ser unha das persoas máis importantes xa digo, na miña, bueno, na miña formación, ou logo, como lle queiras chamar, nada, que sempre te vou levar moi dentro do meu corazón, e que moitas gracias por todo, de verdad. Se non fose por ti, non sei, tanto eu como moita outra xente, non sei como, bueno, como terían sido as cousas, desde que moitas gracias. Bernardo, você é a melhor pessoa que eu tive o prazer de conhecer. Você é o melhor professor que eu tive o prazer de ter. Eu estou muito triste porque eu queria que ti foras o professor de todas as minhas irmãs. Que elas tiveran o prazer de saber como é a experiencia de tê-lo como professor. De poder amar o galego, de poder amar o portugués, de poder amar a terra que nos recolheu. Eu estou triste, pero ao mesmo tempo feliz. Feliz porque sei que eu tive a oportunidade de ter esa experiencia. E triste pelos outros que non van a ter esa oportunidade de ter. Mas, ao mesmo tempo, lembro o pasado e me sinto feliz. Ao mesmo tempo, recordo os meus compañeiros que al principio non sabíamos nada de galego e aquí a uns tempos xa falábamos como nativos. E estou moi feliz. Eso se debe a ti. Que na próxima camiñada que ti decidas facer, que sexas feliz, que tamén transmitas esa felicidade aos demais. Te desexo o mellor e lembra que sempre estarás no meu corazón e na miña memoria. Ben querido Bernardo Penabade, non sei se te acordas, xa rematado o COU, rematado o selectivo, cando nos viñeches a traer ao meu irmán Plácido e a min. Penso que o noso irmán Secho non estaba. A Santiago, a ver que decidíamos estudar. Ao final acabei estudando filosofía. E logo diso fomos comer a Cacheiras con unhas amigas túas. Como son as cousas da vida, que ao final estouche vivindo aquí ao lado de Cacheiras, o sitio das tortillas. Un bico moi grande para un grande mestre. Hola Bernardo, bueno, xa non vais a empezar, gracias por todo o que nos enseñaches, por nos momentos de seriedade, ou así, chamándolle seriedade, ter o teu punto de gracia, gracias por todo o que nos dixeches, todos os libros que nos mandaches ler. Bueno, eu empecé sendo Proxecto Neo gracias a ti, así que para mí sempre serás moi especial, así que gracias Bernardo. Boas.
Bueno, levo varias horas intentando facer un vídeo, intentando ver que escribía nunha folla para poder expresar un pouco o que me gustaría que quedara aquí registrado futuro para, bueno, para cando volvas a visualizalo e ter unha linda lembranza, mas a verdade é que me custa moito sintetizar algo tan verdadeiramente inmenso, non? Entón, por unha banda, coido que a nivel do sistema educativo que para min representas é a verdadeira docencia, o significado máis amplo desa palabra, que é verdadeiramente a túa capacidade para ensinarnos máis alá de ningún tipo de contido concreto sobre o camiño, sobre a vida, sobre o activismo cotidián, a loita diaria e, sobre todo, sobre o amor propio. E iso creo que é algo absolutamente impagable, que non se pode explicar, nada máis temos a capacidade de poder vivencialo e que nos acompañe na vida, pois todas as persoas que verdadeiramente tivemos o prazer de poder ser alumnas e alumnos contigo, non? E a verdade é que iso é algo que creo que non podo definir de outro xeito. A parte disto, pois toda a túa labor nos distintos ámbitos en que levas traballado, calquera nivel do ensino, pois é absolutamente formidable. O modelo Burela, o proxecto Neo, hai cousas que simplemente xa falan por si soas, e o que implica esta trayectoria que levas tido e que seguramente, indudablemente, vai a seguir máis que viva. Entón, nese aspecto, a gratitude máxima por a miña lembranza de xa hai 15 anos atrás, de cando cheguei ás aulas do Perdouro, e bueno, esa lectura adolescente que podo facer sígueme acompañando no día de hoxe toda a experiencia que vivín canda a ti, e polo tanto creo que é impagable. Moi boas, Bernardo. Bueno, estamos aquí todo o noso grupo, non? Que levamos xa... Aquí os que empezamos agora levamos un aniño, pero bueno, xa nos coñecemos bastante. Pois, quería, pola miña parte, quería agradecerche moito o que nos enseñaches, non? Leccións de vida, comportamento, educación, e bueno, todo en xeral. Fuches un gran profesor que formou parte da nosa vida, e que ao fin e ao cabo isto ao longo, cando vayamos medrando, pois vai nos servir de moito, non? E tamén os libros que escolliches de Antía Llánez e tal estaban moi interesantes. E bueno, non és un profesor como o resto calquera que se dedica a dar clase e xa, a súa materia. Tes a túa chispa, non? De gracia, de emoción. Entonces, eso faiche único, Bernardo. Entonces, moitas gracias, capitán. Meu caro Bernardo, meu carísimo profesor, meu grande amigo, é para min unha verdadeira honra poder participar neste encomio que algúns e algunhas das que fomos ou tivemos a sorte de facer parte do teu alumnado che estamos a dedicar. Chegou a hora, Bernardo, do merecido descanso, despois dunha longa traxectoria como profesor, unha traxectoria comprometida e de verdadeira vocación pola profesión docente. Lembro que eu contaba con 15 anos cando chegache ao Esperdouro e te convertiche no meu profe de lingua e literatura galegas. Despois continuarías sendo profe de portugués, máis adiante no bacharelato, pois de galego e de portugués. E desde ese momento, desde que teño 15 anos, presente na miña vida como alguén a quen acudir para receber un bon consello e a mellor das orientacións. E por que é tan importante na miña vida?
Bernardo, pois é complexo de resumir isto en 4 ou 5 minutos de vídeo, pero en xeral acho que, no meu caso, sen dúbida, foste o profesor que máis me influiu e mellor me orientou nos momentos en que un adolescente máis o necesita, escoitándome, axudándome, por exemplo, a decidirme polos meus estudos de educación social, cos que, como a ti, agora podo axudar a quen o necesita. Lembro tamén con moita nostalxía, pois, viaxes de estudos que fixemos, por exemplo, aquel programa de Conoce España, que nos levou a León, a Salamanca, a Madrid, as viaxes a Portugal, pois como nos introduciches a min e a varios colegas da miña xeración, pois na vida social e asociativa Burelá, a través do colectivo cultural Buril, a través da nosa participación en festas populares como a Festa da Marosa, ou Implícate na Mariña, e como tamén nos motivaches para que fixésemos música en Árbore, naquel proxecto musical que durou algúns anos, e no que participei con algúns colegas. E nunca esquecerei, Bernardo, o apoio que me deches a min e a miña familia cando perdemos o Isaac. En definitivo, Bernardo, agora pasas a outro momento vital, no que seguro vas poder dedicarte en corpo e alma a axudar aos demais e a promover que as persoas melloren as súas vidas. En definitivo, poder cumprir como educador que eres, Bernardo, os principios ou obxectivos básicos que procura a educación, que é dotarnos de ferramentas para vencer obstáculos, para podermos ser felices. E nada máis, viva moitos anos Penabade, Bernardo mestre, Bernardo educador. Un abrazo e a disfrutar do que ven, Bernardo. Xa nos veremos. Olá, Bernardo. Vim por este meio desejar-lhe um bom começo dessa nova etapa. Posso dizer por experiência que o senhor é o professor com todas as letras em maiúsculas. Não é só um professor da sala de aula, também é um professor da vida, ensinou-me muitas coisas. Hei de guardar todos aqueles momentos que tivemos com o Grupo GAI, a nossa viagem durante a etapa do segundo PEMAR para o norte de Portugal, as viagens com as moreninhas e também o meu primeiro dia da universidade. Sei que essa nova etapa, com menos carga de trabalho, has de poder ajudar a muitas pessoas como fizeste comigo. Que esta nova etapa seja repleta de felicidades e também sempre serás o meu preferido. Muito obrigado, Bernardo. Grazas polas túas clases, que sobre todo a parte de educativas tamén son cómicas, con esos toques de humor que tú lle pos, como as veces que deixas levantarlle a Román para que lle pegue o Izan, ou hoxe, por exemplo, que agarrache o Izan dos brazos para que lle pegase ese nen. Tamén grazas claramente por facerme traer aquí, o sea, por facerme vir aquí a radio, que aparte de ensinarme tamén a falar e a expresarme diante da xente, tamén me ensinou moito sobre cultura, sobre outras cidades ou povos de Galicia, películas, música e tamén que todos os temas están relacionados. Así que, por eso e por moito máis, moitísimas grazas. Bernardo, para mí es como un pai. Axudácheme en moitas cousas, esforzácheste moito coa lingua. Para ti, non mesturarse o galego e o castelán, senón ias me tiran das orellas. Tamén me axudaches a facer unha exposición coas miñas fotografías. Estou moi agradecida deste recoñecemento. Apostache por mí para ser un fotógrafo oficial do Proxecto NEM. Recordo con cariño todas aquelas saídas que fixemos xuntos, cos alumnos, e a Santiago recoller premios, e a Luar, e a Ríos a Fira Rural, e a varias comidas e merendas. Patrón, vai agora para ti.
este desexo, que teñas unha feliz navegación. Botareite de menos unha forte aperta, quero-te moito. Gracias por todo canto fixeches por min. Pois, Bernardo, parece que vas a pasar a ser un home reformado, por fin. Eu quero aquí falar só de ti e da miña experiencia vital contigo. Cronolóxicamente debo decir que coñecín primeiro a Carme Cociña, despois por extensión a Manolo e finalmente a Bernardo. Coñecelo é unha cousa, pero eu sempre tiña escoitado que era o gran mestre. Total, que eu non tive a oportunidade, bueno, académicamente que fose, pero un día eu precisaba de tirar o B2 para portugués. Entón cheguei ali a súa casa de Cervo e me dixo: Natalia, non hai problema. En 10 horas iso está conseguido. Hoxe en día teño o C1 de portugués, así que moito obrigada. Bueno, Bernardo, antes de nada, darche gracias por todas as experiencias que vivimos e todos os conocimientos que nos puidaches transmitir. A verdade é que compartimos bastantes experiencias, como pode ser a radio, un proxecto moi bonito, darnos clase en terceiro de ESO, e tamén algunha viaxe con Manolo a Euskadi, no que nos levamos moitas experiencias e sobre todo aprendizajes. E nada, moitas gracias pola miña parte, supoño que tamén por moitos outros alumnos aos que puideches ensinar grandes cousas. E nada, moitas gracias. Ai, capitán, meu capitán, obrigado, estamos aquí parte da familia, sei que falta outra tanta, que tamén deches nos azos para seguir camiñando polos camiños da vida, navegando e aprendendo dun grande mestre. Aquí faltanos Pauliño, que está en Angola, faltanos tamén David, hai xente de toda a familia Maceda e San José incluída, Andrés, que foron beber a túa fonte de sabiduría, e que grazas a este neno labrego, que sempre me lembra aquela comida que tivemos tía Maseo en Baio con Neira Vilas, fixemos un tránsito vital que nos levou a ser familia. É dicir, eu tiven as chaves da túa casa sempre, e ti terás sempre as miñas para entrar, sair e facer o que che preste, porque cando atopas unha persona como Bernardo non hai volta atrás. É dicir, é unha persoa generosa, non, o seguinte. Eu creo que non hai máis que darche os parabéns para esa reforma, como din os portugueses, e a nosa querida Natalia tamén recordou antes, pero que teñes en conta que ti nunca vas deixar de ensinar, porque pola tua man pasaron un feixe de vidas. Así que queremos dicirche berrando a de 3, 1, 2, 3, nós somos bernardistas! Hola Bernardo, moi boas. Nada, simplemente agradecerche todo o que tes feito tanto por min como por todas as persoas que participan neste vídeo. Oxalá máis persoas e máis educadores como a ti. Grazas por toda a aprendizaxe que levei dun profesor tan bo como a ti e que me iniciou, bueno, pois no traballo o que a día de hoxe me adico. E nada, simplemente enviarche un abrazo, un bico enormes e moita felicidade nesta nova etapa. Hola Bernardo, son Shiva, a túa amiga indonesa. Quero expresar o meu sincero agradecemento por todo o que fixeches por min. Es máis que un mestre, es a miña familia nesta terra. Quero darche as gracias por todo o apoio e por guiarme tanto nos meus problemas persoais como no ámbito da educación. Dasme sempre o teu tempo e o teu apoio incondicional. Sempre me chamaches o meu sol de oriente. Esas palabras son todo para min. Sempre o levarei aquí. Desde o primeiro día que te coñecín foi no instituto, cando ganei o meu primer premio, e aí estaba super feliz. Elevachesme ao Proxecto Neo, o programa de radio de Burela, e dende aí coñecímonos máis e sei que eres o máis especial. Gracias por axudarme en todo, Bernardo. É o mellor que puiden ter. Sempre estarei agradecida de terte e de coñecerte e por todo o que fixeches por min. Eu sempre serei o teu sol de oriente
e ti serás a miña luz que sempre estará aquí. Hola Bernardo, vengo por aquí para felicitarte y también para desearte todo lo bonito y todo lo maravilloso. Estoy seguro de que así como para mí, para muchos de los que venimos de otros países y tenemos que aprender un idioma nuevo, tenemos que aprender un sistema nuevo, y en particular los que tenemos que ir al Perdouro, tú, entre otros, fuiste esa persona o este profesor de ayuda, de apoyo, no solo en lo académico, sino también en lo personal. También te doy las gracias por ese compromiso, por ese trabajo que llevas haciendo, que sé que seguirás haciendo también con la comunidad inmigrante, ese creer en nosotros, ese pensar que siempre podemos llegar a más. Y bueno, lo dicho, te agradeceu, te desejou tudo coisa sabe de mundo e te deseja que o universo sempre te derramas e bênçãos sobre vós. Assim que um abraço forte e tchau. Olá, eu chamo-me Noemi. Queria agradecer muito ao Bernardo por ter me ajudado muito neste país, porque no âmbito escolar me ensinou muitas coisas que eu não sabia, como o galego e o costume de aqui, porque o galego era um idioma que eu não sabia que existia, mas foi o Bernardo que me fez ver que é um idioma fácil de aprender e saber, e também que sempre é importante aprender uma coisa a mais na vida. E também queria agradecer por ter me ajudado bastante, não só no âmbito escolar, mas também em outros aspectos da vida, porque Bernardo é uma pessoa que sempre preocupa por seus alunos, pela pessoa e por as pessoas que lhe rodeiam, sempre quer o bem e sempre está disposto a ajudar em qualquer momento que seja, porque é uma pessoa que não tem medo de ajudar as pessoas, sempre está aí para o que precisares, e quero que esta nova etapa da sua vida possas desfrutar da melhor forma possível e continuas ensinando como faz. E também considero que o Bernardo é uma pessoa extremamente maravilhoso, como pessoa e também como professor, porque é uma pessoa que te faz entender bem e não cansa de ajudar as pessoas e querer ensinar para que as pessoas possam entender da melhor forma possível. E que esta etapa seja o mais feliz possível. Espero que desfrutes, que tenhas muita sorte e sou eternamente grata por ter-te na minha vida e por ser o meu professor. Incrível, tchau. Desde a Eurocidade Tomiño, Vilanova de Cerveira, coa ponte da amizade de Pano de Fondo, o Baixo Miño galego do outro lado, o Alto Miño portugués deste lado, quero realizar esta merecidísima homenaxe ao grande mestre, con todas as letras, Bernardo Penabade, o grande enxeñeiro de camiños e pontes do noso país que soubo comunicar como ninguén as dúas marxes do río Miño, as dúas beiras do Atlántico e os dous hemisferios do noso planeta. E non só iso, soubo ensinarnos, aqueles que andábamos un pouco perdidos polo mundo, que existe un camiño correcto e que existe unha maneira de facer as cousas, que existe, sobre todo, que existen persoas que se dedican aos outros, porque sí, porque é o xusto, porque é o necesario, sen intereses persoais detrás. E soubo, sobre todo, facer de farol para aqueles que precisábamos dunha luz que nos guiase e que aínda nos ilumina. Un grande abrazo, unha grande aperta para o amigo Bernardo Penabade, aquí desde o suroeste para o nordeste, en Burela. Unha aperta.
Hola Bernardo. Bueno, primeiro de todo quería dar as grazas por abrirme as portas deste mundo tan maravilloso que é a radio. Grazas a ti encontrei un novo hobby, por así decirlo, que me gustaría seguir facendo toda a vida, o sea, dedicarme a eso. E grazas tamén por esas clases que a veces facíanse aburridas antes, cando chegabas ti xa era outro mundo, o sea, felicidade total. Entonces, moitas grazas. Hola, contame un paxariño que este ano te xubilas e de que non podo facer moito desde as Holandas, pois polo menos mandarche este vídeo para darche as grazas e decirche que se sigo escribindo o día de hoxe porque ti me dixeches que o que escribía merecía a pena. Así que teño moito que agradecerche. Tamén decirche que, aínda que estou vivindo en Holanda, na miña estantería segue o meu exemplar de O Sol do Verán comigo. Viva en Holanda, viva en Galiza ou viva onde sexa, ese libro vai estar comigo e foi porque ti me dixeches que o leira. Así que moitas grazas por eso tamén. Eso, que espero que descanses un montón, que che vai genial e moitos biquiños. Boas, Bernardo. Primeiro quería dar a noraboa e os parabéns por esta traxectoria que en parte se exemplifica tamén un pouco con esta demostración de amor e boa vontade que temos todos contigo. Evidentemente, nós estamos aquí para felicitar esta labor docente, pero que é moi difícil limitala só o que sería o ámbito do instituto das aulas. Eu, a nivel puramente educativo, diría que exemplificas un pouco o optimismo, motivación de cara ao alumnado con todo o esforzo que iso leva, e tamén con un carácter social moi forte, non? Que se traduce en numerosos proxectos e que entendo que tampouco van parar aquí, o cual tamén me parece moi positivo e me alegra. Minto como a Radio Burela, o modelo Burela, pero ben. Por outra parte, tamén facéndonos nas aulas, dentro e fora das aulas, partícipes de algo máis, non? Incluso trascendendo os contidos, relacionándoos constantemente, pois eso, dentro e fora das aulas. Recordo que todo estaba relacionado, incluso nos dabas un esquema, unha visión ampla, un esquema histórico mental, non? Recordo mismo en literatura universal. Ese esquema a mí sírveme aínda a día de hoxe para entender determinados procesos e incluso para aplicalo no día a día. Eu, nesas aulas, vin que a metodoloxía de ensino, en definitiva, debía ser diferente, non? Que calquera cousa podía servir para ensinar un concepto e a vez tamén para explicar experiencias e saberes da vida. Despois, por outra parte, entendo que a nivel de proxectos aquí van sair moitos máis, non? Resaltar simplemente por as ganas que nos dabas de participar e despois como nos axudabas tamén en relación á escrita. Eu daquela foi cando aprendín ou comecei a aprender a redixir, non? Bueno, non foi tampouco, foi un pouco de traballo, pero foi realmente pasando ben, o cal ten tamén doblemente mérito. Bueno, en fin, que quería darche un agradecemento infinito polo teu esforzo e o teu traballo con todos nós. Obrigado. Hola Bernardo, eu quería da miña parte agradecerche por todo o que fixeches por nós, por primeiro de eso e tamén polo ano pasado, que todavía recordo a primeira vez que nos dixeches de vir á radio, que eu estaba cegado e non vin a posibilidade de vir para ter un poquinho máis de cultura en todo en xeral, non vin, cegueime, este ano volvíchome a decir, dándome unha oportunidade que non todos os profesores dan, vin e dime conta de que perdíme un ano que podería haberme servido para ter moita máis capacidade para este. Pois moitísimas gracias por darme esa oportunidade e pois eso, moitas gracias Bernardo. Hola Bernardo, por si non te acordas de min, son Estela e fun a túa alumna en Literatura Universal fai como uns 10 anos, no 2014-2015? Parece mentira, parece que foi onte cando estabas me ensinando sobre as Irmás de Bronte e os Miserables
conseguíamos un 10 en selectividade. Nada máis decirche que ahora me encontro no medio de Estados Unidos, en Missouri, e ando coordinando clínicas para o Departamento de Saúde. Quería agradecerche todo o que fixache por min e todo o que aprendín de ti. E nada máis desexarche unha nova etapa estupenda na túa xubilación. Unha aperta. Leonardo, yo te conocí aquí en el Instituto de Perdouro, pues me hice clase en primero y segundo ESO y deseo una buena jubilación, que lo pases bien con tu familia y muchas gracias por estar presente en mi vida y buena suerte. Hola Bernardo, sinceramente el año pasado me uní a oratoria por el simple hecho de que me dijeron que no se hacía nada. Entonces, al principio fue una sorpresa saber que tenía un profesor tan abierto, tan amable. No me esperé que ibas a ser un profesor así tan agradable. Y la verdad que tuve una buena experiencia contigo, porque fuiste capaz de como hacernos que nos abramos más la clase y ser más amigables. Y la verdad que te agradezco por hacerme sentir tan cómoda en tus clases, y aunque no lo pareciera, te tengo mucho aprecio, y más que un profesor eres un amigo más. Y bueno, agur, y que te vaya bien en una nueva etapa de tu vida. Todo lo que cuentan mis compañeros, creo que ya dicen todo. El más importante por mí, cuando llegué aquí, no sabía ni hablar el idioma. Llegó, me coge el Bernardo como si fuera su hijo. Me enseñó muchas cosas que no sé lo que voy a decir a ese señor tan maravilloso que no sé lo que Bernardo sinceramente no es una persona que podemos decir que es un profesor por los alumnos de un instituto. Fue parte de parte familiar por los alumnos, cómo apoya a los niños, le ayuda a estudiar, parte de mí que me ayuda cada vez si necesita ayuda, me ayuda en los tiempos libres, tiene que seguir este camino, tiene que hacer esto, por eso que le mucho agradable, que yo quiero seguir atrás de él, quiero me comparar y digo hoy que Bernardo es mi ídolo. Es mi ídolo y tengo todo para mí. Bernardo es muy bueno.